O Diario de Pontevedra outorgou un ano máis os premios pontevedreses do ano, cos que recoñeceu os persoeiros destacados no 2017 nun acto celebrado no auditorio da Fundación ao que asistiron numerosas autoridades. Entre elas a presidenta do Congreso dos Deputados, Ana Pastor, quen destacou o papel daquelas persoas que, como aos galardoados, fan da sociedade un lugar de liberdade para defender as ideas propias. Y sobre todo, gracias a personas como las que esta noche han recibido este premio por demostrarnos que la sociedad se construye con mujeres y con hombres que saben sacar lo mejor de ellos mismos para hacer de la vida de los demás un palacio casi de reconocimiento al amor y sobre todo de reconocimiento a la libertad de las ideas. Neste acto tamén estiveron presentes a presidenta da Deputación, a tenente de alcalde de Pontevedra, directivos de Abanca e Ence, empresas patrocinadoras, e o presidente da Xunta de Galicia, quen destacou que Pontevedra é prolífica en valores cívicos e fixo fincapé en que a excelencia é unha característica habitual na nosa comunidade. A excelencia empeza a convertirse en habitual na sociedade galega. Lonxe quedaron os tempos en que falábamos en singular dos galegos distinguidos que tiñan que superar as adversidades do seu contorno para destacar. A nosa sociedade, a nosa economía, xa non son hándicaps que hai que superar, senón a nosa sociedade, a nosa economía é un hábitat que estimula a innovación, que estimula o emprendemento e que, sin dúbida, estimula o compromiso social. Nesta edición, o Premio Pontevedrés de Honra foi para Carlos Valle Pérez, director do Museo de Pontevedra. O Premio á Labor Social recoñeceu a Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer, AFAPO. O de Deporte foi para o Poio Pescamar de Fútbol Sala. O de Universidade e Investigación recaeu na Facultade de Belas Artes. Na categoría de Empresa foi recoñecida Mar Frío. E no eido da Cultura resultou galardoada Beatriz Hernán Angulo.